esta temporada. Apelativo de Mataxigantes, para esta temporada damoslo o Sanxenxo. O único problema do Sanxenxo é ese campo que non, bueno, reflexa o sol e non nos deixa ver moi ben os goles. Bueno, agora chega o inverno, xa non haberá problema. Xa verás. Xa lle gañar esta temporada 0-1 o Pontevedra, gañoulle 2-1 o Deportivo B. Os dous goles, ademais, marcados por un rapaciño da canteira do Arousa, como é Rubén, rapaz de 19 anos. Decepcionante até agora o Deportivo B esta temporada. Bueno, o Deportivo B, de feito, é 15º con 10 puntos. O que pasa é que o cuarto clasificado ten 16. De momento ainda non están posicionados os equipos. Este o 2-1 marcado por Cardoso, pero xa temos o Sanxenxo terceiro con 16 puntos. Seguinte partido, o que enfrontou...